Benvidos á nosa clase de literatura galega de terceiro da ESO. Apetece-vos que fagamos unha viaxe? Imos dar un salto no tempo. Que vos parece se viaxamos á época do Rexurdimento galego? Alí poderemos coñecer como era Galicia desa época e que pasaba coa lingua e coa literatura. Estades preparados? Agarradevos ben que alá imos. Antes de nada, temos que definir o termo rexurdir, que significa volver a aparecer. O rexurdimento é o renacer da lingua, da cultura e da literatura galegas, despois da marxinación e o silencio dos séculos escuros, nos que a literatura culta era case nula. Mais tarde, no século XVIII, ese rexurdir comezou a espertar timidamente grazas a algúns autores que defenderon o ensino en galego. Pero houbo que esperar ao século XIX para que estas ideas tomaran forza. Próxima parada, rexurdimento galego, de vital importancia para reivindicar a identidade perdida por versión do castelán. Imos, rapaces, que esta parada é a nosa. Aquí comeza a nosa andaina, que faremos en 4 etapas cronolóxicas. A primeira vai de 1808 a 1833 e cadra coa invasión dos nosos veciños. Que desubicados! Para poder votalos, escribíronse panfletos que convidaban á rebelión. Nace así a literatura de circunstancias. A segunda, de 1833 a 1862, de ter 7 provincias do antigo Reino de Galicia a 4. Menuda remodelación! Nace así o provincialismo, con Antolín Faraldo, que quería recuperar a unidade e independenza perdidas. O poder central propicia un sistema caciquil, onde a fidalguía e o clero sometían as clases máis humildes aos abusos. Menudo problemón! Esta situación provocou o levantamento en 1846 do xeneral Antonio Solís, que deu lugar á Revolución Galega contra o centralismo. Pero fracasaron, e 11 dos seus dirixentes foron fusilados, e os outros tiveron que fuxir ao exilio. Pero non todo eran liortas, tamén había festas. En 1856, varios intelectuais participaron nunha xuntanza, onde confraternizaron estudantes e obreiros. Este encontro non gustou nadiña ás clases máis altas. Foi no banquete de Conxo. Alí estaban Aurelio Aguirre, Eduardo Pondal e Rosalía de Castro, entre outros. En 1861, nun encontro literario en A Coruña, varios autores acoden a uns xogos florais, onde Francisco Añón, co seu poema A Galicia, recibe un accésit. Tamén participa Eduardo Pondal co seu titulado A campana de Anllóns. Todos estes poemas serán recollidos en el Álbum de la Caridad. Estes autores que escribiron a súa obra antes do Rexurdimento son os chamados precursores, dos que destacan Nicolás Pastor Díaz, Francisco Añón e Xoán Manuel Pintos. Chegamos á nosa parada principal, o Rexurdimento, xa que o 17 de maio de 1863 publícase Cantares gallegos de Rosalía de Castro, obra que abrirá a etapa máis importante das nosas letras. Nesta terceira etapa, de 1863 a 1888, estamos ante o rexurdimento pleno. Galicia no século XIX era principalmente rural, pero a perpetuarse o sistema foral no que os labregos traballaban as terras das clases máis altas tiñan que pagar un foro, un imposto de uso. Isto levou a sociedade a un nivel profundo de miseria, que provocou a nosa diáspora, tendo como única saída a emigración a América. Volvendo á literatura, aparecen as primeiras publicacións periódicas íntegramente en galego, o Tío Marcos da Portela e a Monteira. Tamén obras non literarias, como a Gramática Gallega de Saco e Arce, o Dicionario Gallego-Castellano de Marcelo Valladares e a Historia de Galicia de Manuel Murguía, entre outras. No rexurdimento literario, cabe facer mención especial ás 3 grandes figuras das nosas letras: Manuel Curros Enríquez, Rosalía de Castro e Eduardo Pondal. E as súas obras máis representativas: Aires da miña terra e o divino sainete de Manuel Curros Enríquez, Cantares gallegos e follas novas de Rosalía de Castro, e Queixumes dos pinos e os EOAs de Eduardo Pondal. A fins de século aparece un novo movemento de reivindicación política, o rexionalismo, cusas principais figuras son Alfredo Brañas e Manuel Murguía, que reclamaban a autonomía para Galicia, a eliminación do caciquismo e a galeguización da administración. Na última etapa do rexurdimento, a partir de 1888, destacan os Xogos Florais de Tui, en 1891,
a creación da Real Academia Galega, da que será o seu primeiro presidente, Manuel Murguía, no Centro Galego de Habana, en Cuba, en 1906. E xa en 1916 a creación das Irmandades da Fala, que darán lugar a outro movemento como foi o nacionalismo. A nosa viaxe vai chegando á súa fin, pero antes temos que facer unha pequena lembranza fixándonos nos aspectos máis importantes desta época. Este foi un século de importantes acontecementos históricos e de grandes cambios. O século comeza convulso, en 1808 coa invasión das tropas napoleónicas. O descontento da xente desemboca en 1846 coa Revolución Galega, co posterior fusilamento dos mártires de Carral. Desde o punto de vista literario, os autores da época retoman o galego para as súas composicións. Son os chamados precursores. En 1856, o banquete de Conxo reúne varios deles, así como en 1861 nos Xogos Florais de Coruña. Pero a peza máis importante é a publicación de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro, en 1863, dando comezo ao Rexurdimento pleno. A Rosalía acompañarana as outras figuras, Manuel Curros Enríquez e Eduardo Pondal. Xa acabado o século, en 1891, teñen lugar os Xogos Florais de Tui. Neste mesmo ano, faiselle unha homenaxe a Eduardo Pondal, que xa morta Rosalía e Curros na Habana, convértese no poeta por excelencia. A comezos do século XX, en 1906, os intelectuais que están na Habana fundan a Real Academia Galega, nomeando a Murguía como o primeiro presidente. Tamén na Habana, o ano seguinte, foi interpretado por primeira vez o himno galego con letra de Eduardo Pondal e música de Pascual Veiga. Por último, para pechar esta etapa da literatura galega, en 1916 ten lugar a fundación das Irmandades da Fala. Ata aquí chegou a nosa viaxe. Xa é hora de voltar. Se queredes coñecer máis os nosos grandes autores, teremos que emprender unha nova viaxe. Moitas grazas por acompañarme ao pasado de Galicia. Ata entón, adeus!